A Pobra e Portodosón impulsan a economía local coa campaña Merca no teu comercio. Desenvólvese ata o 30 de xuño, participan medio centenar de negocios e os compradores poden gañar 20 vales de 50 euros. Onte comezou unha nova campaña na Pobra e tamén en Portodosón chamada Merca no teu comercio. A Asociación de Empresarios da Pobra, xunto con máis entidades e institucións, impulsa esta proposta na que haberá premio para os compradores. Está promovida pola Federación Galega de Comercio e pola Federación Provincial da Coruña e ca Xunta de Galicia. E é unha campaña que comezou onte, remata o día 30 e sortean 1.000 euros de tarxetas de 50 euros para logo canxear no mesmo comercio. E apunta que entran case a totalidade dos negocios locais. Uns 48, creo recordar. O sorteo farase unha vez remate a campaña e logo... A entrega de premios é o mércores 9 de xullo e farase aquí na Pobra. Entregaránse tantos premios de Portodosón como daqui de Pobra do Caramiñal. E antes de que remate a campaña, virá a visitarnos o director xeral de Comercio, Gabriel Alén, e, irá por os comercios e, fará unha visita interesante por aquí, pola zona. A xerente da Asociación de Empresarios da Pobra afondou tamén na forma de que os clientes se sumen ao sorteo. Eles teñen que, co ticket de compra, entrar na mercanotecomercio.com e ali ten que, seguir as instruccións e poñer o ticket de compra. Con esta iniciativa búscase estimular as vendas no municipio. Sempre son boas porque sempre son cartos que quedan no pobo. Veciños e visitantes teñen ata o 30 de xuño para comprar no comercio local da Pobra e Portodosón e rexistrarse para participar neste sorteo de 1.000 euros.